O Concello veu realizando nos últimos meses a compra de varias parcelas na unidade número 3 de San Lázaro, que xa pasaron ao inventario de bens municipal e que supuxeron un investimento total duns 700.000 euros. Este é o paso previo para a súa posta a disposición da Consellería de Sanidade e poder así construir ali o futuro centro de saúde. Supuxeron un investimento importante, un investimento que supera os 700.000 euros e que vai a posibilitar que, unha vez incorporados ao inventario municipal, se podan poñer a disposición da Consellería de Sanidade para o inicio do proxecto construtivo e próxima construción do novo centro de saúde. Dende a Consellería exixíase unha parcela con unha superficie en planta polo menos de 1.000 metros cuadrados, ca posibilidade de construir 4.200 metros cuadrados de edificabilidade no novo edificio. Segundo explicou o rexedor, trátase dun paso imprescindible para poder avanzar na tramitación desta nova infraestructura, coa que a Xunta dotará a localidade, prevéndose un investimento total duns 5 millóns de euros. Entendemos que este é un dos investimentos máis importantes que se van a levar a cabo nos vindeiros anos no Concello de Noia, tendo en conta que a previsión de investimento pois ronda os 5 millóns de euros por parte da Consellería de Sanidade para, digamos, construir un centro de saúde adaptado ás novas circunstancias, ás novas condicións, nunha zona como é a unidade de actuación número 3 de San Lázaro, con amplio estacionamento. No propio proceso de adquisición desas parcelas, pois estáse xestionando tamén a adquisición de algunha parcela adicional para ampliar a zona de estacionamento.